Bos días a todas e a todos. Hoxe os de primeiro vamos facer un bólido. O noso canal chámase Planeta Xogo. Ya vamos a empezar cos materiais. O material do superbólido: cartón, un globo, 4 rodas, 3 palliñas e 2 paus e unha tixeira. Recortar un anaco de 12 centímetros de longo e 8 centímetros de ancho. É unha forma de un rectángulo queda. O bólido, se queredes, podemos decoralo con rotos e se queredes con pinturas. Hai que cortar as palliñas un pouco máis ancho que o bólido. Esperamos, porque estuvieron hablando ellos, ¿no? Hai que coller 2 tiriñas de celo e pegalas sobre as palliñas. Hai que pegalas en riba das palliñas. As palliñas van en 2 extremos do corpo. No. Hai que meter 2 paus dentro das pallas. E agora teño que polas nos 2 extremos dos paus. Para que o bólido arranque sin mover coa man, vamos a facer o seguinte. Hai que meter a palla dentro do globo e pegarlo con cinta adhesiva. Logo teremos que pegar con cinta adhesiva arriba a palliña. Agora só temos que soprar e xa temos un bólido.
Xa que temos o bólido feito, vamos enseñarvos unha mostra del. Para as rodas non podemos facer así porque nos pinchamos a man. Podes facer así. O seguinte vídeo vai ser un moinho de vento. Se tedes algunha dúbida, podedes preguntar ao canal de Planeta Xogo. Se vos gustou o vídeo, podedes darlle a OK ou a suscribiros.